O BNG de Ribeira propón investir os 1,7 millóns de euros do post-2026 da Deputación ás parroquias. A súa proposición inclúe mellorar os servizos como pavimentacións e renovacións de saneamento. Diálogo coa veciñanza, o BNG de Ribeira sinala que esa é a base da súa proposta alternativa para o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para o presente exercicio. O Concello ribeirense contará cunha chega de 1,7 millóns de euros e os nacionalistas apuntan que a súa proposición é investilos en desenvolver servizos básicos. Nas parroquias, nomeadamente, as pavimentacións, os saneamentos e as dotacións de auga potable no noso municipio. E dende o BNG queremos presentar unha listaxe de actuacións que nace do diálogo coas parroquias e coa veciñanza. Levamos moito tempo xa percorrendo as parroquias, escoitando as necesidades da xente e somos perfectamente coñecedores de cales son as necesidades que ten cada parroquia para escoller cales son as prioridades desas actuacións. Diálogo coas parroquias que lamenta non tivo o goberno local para elaborar a súa proposta. Ademais, afirma que de seguro a proposta do Executivo ribeirense será unilateral, sen contar coa oposición nin cos veciños. Fronte esas maneiras que ten o Partido Popular, dende o BNG facemos unha serie de propostas que, como ben digo, naceron desas xuntanzas veciñais de parroquias con voz que vimos desenvolvendo nos últimos anos. Para empezar, gustaríame dicir que todas estas propostas teñen o visto bo da veciñanza da propia parroquia, pero que, ademais, son actuacións importantes para seguir reforzando os servizos públicos básicos que temos no noso municipio. O BNG propón para a Parroquia de Artes a pavimentación e a construción de beiravías na estrada que conecta Outeiro con Gude. Co Rubedo contemplamos a renovación do parque infantil, unha bella demanda da poboación, e tamén da reforma da rúa número 6, que é a única que ten o casco histórico de Corrubedo que está sen reformar. En Castiñeiras, unha pavimentación da estrada que vai dende a aldea ata Poi. En Oleiros, o arranxo do paseo fluvial do río Artes, unha demanda de moitos veciños e veciñas da propia parroquia, así como outras obras de saneamento. En Olveira, a pavimentación da pista de Sirves e as beirarrúas que van dende a igrexa ata a Casa Cultura. Mentres que en Carreira sería renovar as beirarrúas do Vilar, implantar e renovar o saneamento, abastecemento e a pavimentación da parte do río, ademais de reformar a Casa da Cultura. En Palmeira, queremos facer a segunda fase da renovación da rúa Agriña. Unha primeira fase xa estará desenvolvida neste ano 2026 e queremos que se continúe con esa renovación de auga potable, saneamento e pavimentación nesa rúa, así como a primeira fase do saneamento a Cudieiros. En Aguiño, a segunda fase da renovación do abastecemento da auga da rúa Cerca e a pavimentación da mesma. En Ribeira impulsaríase a primeira fase de pavimentación da Avenida de Ferrol e da rúa Barreiro.